Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Aínda que se fala dunha época de pacífica convivencia entre xudeos, cristiáns e musulmáns desde 1711, cando chega a conquista dos mouros, ata a reconquista por parte dos cristiáns, vivíronse épocas de persecución que obrigaron a xudeos e a cristiáns a convertírense ao Islam. Coa reconquista, entre aspas, do territorio portugués desde 1128 ata 1189, coa invasión de Silves, a capital do reino do Algarve, moitas comunidades xudeas que ficaron baixo a xurisdicción dos reis cristiáns. Durante esta época, algúns xudeos ocuparon postos importantes na corte portuguesa. Por exemplo, Yahí ben Yahya III foi o cobrador de impostos oficial do rei don Afonso Enríquez, alén de ser o rabino principal de Lisboa. O seu fillo foi secretario real de Sancho I. Entre os séculos XIII e XIV, na época das grandes descobertas portuguesas, os xudeos alcanzaron o seu máximo esplendor en Portugal. Dice que aproximadamente 200.000 xudeos, o 20% da poboación, vivían en Portugal naquel entón. Algúns, como Abraham de Beja, foi enviado mesmo aos propios descubrimentos, aos viaxes dos exploradores. Os xudeos portugueses formaron, por tanto, unha elite na corte portuguesa e fálase de mercaderes moi poderosos, médicos e cartógrafos importantísimos que suscitaron as sospeitas da Igrexa. Algúns xudeos importantes, como Abraham Zacuto ou aquel mestre Guedella que serviu na corte de Duarte e de Afonso V. En febreiro de 1391, o rei Xoán I, a instancia da Igrexa, obrigou aos xudeos portugueses a utilizaren na roupa un sinal vermello consistente nunha estrela de 6 puntas no tórax para desta maneira se puderen diferenciar os xudeos dos cristiáns seguindo os consellos esquecidos do Concilio de Letrán. Este interesante dato ven a raíz de que os nazis utilizarán esta mesma técnica para a separación da poboación xudea do resto da sociedade alemana durante a chamada Shoah ou Holocausto do século XX. Agora ben, a historia dos xudeos en Portugal muda radicalmente no ano 1492 co edicto de expulsión dos reis católicos Fernando de Aragón e Isabel de Castela. Dos 250.000 xudeos que saíron de territorio español para a data marcada en xullo de 1492, aproximadamente 80.000 optaron por se refuxiar en Portugal. Nesa altura, un de cada 4 portugueses era xudeo. Pola porta da portaxe de Marván somente contanse 15.000 persoas que utilizaron esta vía para chegaren a un país que se vía seguro para eles. O rei don Xoán II utilizou a desgraza allea para lucrarse, impuxo aos inmigrantes o pago de 2 escudos por persoa durante 8 meses e a idea da maioría dos xudeos españois que entraron en Portugal era sair a outro destino, mas non había barcos dabondo para eles, polo que o rei ordenou escravizar os migrantes e tamén chegou a ordenar que os nenos, as crianzas menores de 14 anos, foran bautizadas á forza e levadas á illa de São Tomé en África, entón deshabitada onde moitos encontraban a morte. En 1495 chegou ao trono portugués don Manuel I, quen liberou aos esclavos, mas esta alegría duraría moi pouco. O rei don Manuel pediu a man de Isabel, filla dos reis católicos, e deste matrimonio
veu consigo a exixencia dos monarcas españois da expulsión dos xudeos e mouros tamén de Portugal. Para don Manuel I esta exixencia significaba a ruína de Portugal por canto necesitaba dos capitais financieros e humanos que representaban os xudeos portugueses e os recén chegados. Así continúa este texto que ven extraído da revista Maguén Escudo dentro dos estudios do Centro Sefardí de Caracas e baixo título Xudeos en Portugal, a historia dun retorno. Ola, bola, boas, eu son Germán, o Germano, a portuguesa, xa sabedes, estades aquí no Galiportus, nesta versión express que nos gusta, na que nos gusta moito botar o ollo atrás para falarmos de cuestións históricas ben recoñecidas e ben coñecidas e outras que non tanto, historietas pequenas as que nos presta tamén darlle ese renome e poñelas na vosa boca e no voso ouvido. Estamos aquí na Radio Ariz, como sempre, nos estudios centrais con Carlos nos mandos técnicos e con o noso historiador particular, o noso ben querido Abraham Dorraca. Boas, Abraham. Hola, moi boas. Falando de xudeos en Portugal, a historia dun retorno, porque agora falaremos un pouco tamén como evoluíron os restantes séculos, mas sí que é certo que é interesante, non, volvendo a aquel século XV, entendermos como moitos dos xudeos que estaban en territorio castellano, aí baixo as ordes de Fernando e Isabel, acabaron sendo, como decimos, neste primeiro paso, expulsados para territorio portugués. Houve uns anos de certa tranquilidade, despois as cousas foronse complicando. Sí. A parte, no caso, é certo que para o caso galego, sen dar números absolutos, o contingente de persoas expulsadas tampouco foi unha auténtica animalada. Claro, non? Falamos do conxunto do reino daquela, deses claro, 250.000, estímase que 80.000. Claro. O que pasaría aquí na raya do Miño ou na raya seca sería outra cuestión. Efectivamente, porque no que se refire ao reino de Galiza, as estimacións que hai, así máis recentes, as que eu teña visto, pois falan de que na totalidade do reino, cando se promulga o decreto de 31 de marzo de 1492 de expulsión, xa houbera decretos previos, non? En 1480, por exemplo, pois promulgaranse as que ás veces se coñecen como leis de apartamento, non que lle fosen por uns apartamentos, era que os puñan fora das murallas das vilas e cidades. Se ven tamén con moitas excepcións, para iso, marzo de 1492, o que se estima en base ao cobro de alcabalas, que era un imposto que había naquela altura, e pois con todas as pinzas, non, con todas as molas que se queira coller o caso, falase de que habería unhas entre 30 e 35 familias en todo o reino de Galiza, non? Co cual estamos a falar de, multiplicamos iso por 6, máis menos de media, ou se quisermos ser moi generosos, 10 persoas por familia, pues teríamos unhas 500. Claro. Que é moita xente. Que é moita xente, que non é despreciable, mas non son os números que moitas veces nos contan, non? Como nesa chegada do Duque de Lancaster aí, camiño de Castela, chega a Ribadavia e encontra esa Ribadavia en pé de guerra con esos centos de xudeos, que ao final eran unhas poucas familias. Eran moi pouquiños, sí, e aparte nunha Galiza na que históricamente houve problemas, obviamente, e houve liortas religiosas, mas é unha Galiza na que, se pensarmos na Catedral de Tui, o claustro é do século XIII, e segundo un entra desde a catedral no claustro xusto na esquina, o que encontra na cantería están marcas de canteiro e hai unha menorá, non? Un candelabro destes de sete brazos, non? Así ali feito por, pues, posiblemente polo pedreiro que fixo esa pedra sen maior problema. E ou aquí en Allariz, non? Hai ese chamado no momento da Revolución Irmandiña, pois ese chamado a todos os veciños de Allariz, xudeus e cristiáns. Non hai unha
non se ve esa conflictividade, non, que xustifique que, pois iso, do 67, 69 a 10 anos depois, pois Isabel e Fernando pois digan, no, hai que votalos, non? Si que, claro, normalmente pois falase desa xustificación do tema de pretender comezar a construir o Estado moderno, non, con unidade de lingua, con unidade de religión, con inclusive unidade máis adiante, despois xa cos Austrias, unidade étnica, cando se faga a grande redada, por exemplo, tamén tentando practicar un xenocidio sobre o pobo cigano, por exemplo, en tempos de Fernando VI. No caso dos xudeus, pois hai esa expulsión. Sí que é certo que quen é que máis marcha e quen é que máis acaba non sei se existe exodado, ¿no? Así como sufre un éxodo, sufrindo éxodo, diasporado, pois realmente a población máis pobre e máis humilde, non? As familias, pois, como pasou históricamente, as familias con máis diñeiros e máis, pois o que facían era convertirse, xa está, xa o fixeran en moitos casos na historia da península, pois cando chega a Roma, pois romanizámonos e religionizámonos, cando o cristianismo comeza a ser a religión máis preponderante, pois cristianizámonos, cando chega o Islam, pois vámonos, non, e os Casio pasan a ser Banu Casi, non? Ao final, pois quen ten o diñeiro, pois foi quen máis se convertiu, quen máis se quedou, e algúns pois inclusive foron mudando apelidos, non, e inclusive un desamortizador como foi Mendizábal, pois agochaba nese nome basquizado o seu pasado converso. Recordemos que para o caso galego había estas pequenas comunidades de xudeos en lugar, bueno, en continuo movimento e en continua expulsión esa fricción ca cristiandade, como era o caso de Alleriz, como era o caso do Ribadavia, como era o caso de Tui, que comentas, arredor desa catedral, Betanzos, se non recordo mal. Tamén, si, Monforte. Claro, o que conservamos, por exemplo, en Tui son os únicos que se coñecen, se non me engano, San Benitos, non? O San Bentos, eses cartaces nos que se falaba das acusacións e o que se lle facía, non? E vemos ese movimento de xente. Vemos ese movimento de xente, son San Benito, son falsos conversos, non? A Inquisición sobre quen actúa non sobre os xudeus, senón sobre o falso converso. Correcto. E o que vemos, pois, é iso, xente de Toimás, tamén vemos xente que falan que son de Viana, en Portugal, vemos, inclusive, pois, quen é veciño de Baiona, máis os apelidos levannos moito a Portugal, non? Vemos ese movimento na fronteira. Caso interesante son esas comunidades pequeniñas que estaban no ámbito, non, así máis rural, por exemplo, pois o tema da no concello de Covelo, a Graña, onde pois se falaba de que pois era unha aldea que fora fundada pois por iso, por criptoxudeus, non? Igual que na zona de Trás-os-Montes, de comunidades que en vez de marchar, pois simplemente pasaban a aparentar unha cristiandade que no fondo non tiñan, e inclusive na zona de Trás-os-Montes, pois esas lendas nas que falaban, non, así na serra, de aldeas na que o párroco era párroco de día e non era monxa de noite, era rabino de noite, non? E entón, pois, mantiñan iso, e no caso galego sí que ten bastante sonada, pois, as historias que se formularon alrededor da Graña, aí en Covelo, de, pois iso, aparte, pois, con moita endogamia, e que son todos descendentes de xudeus que non marcharon, e que co paso do tempo, pois, sí que acabaron completamente cristianizados. Sí, digamos entón que o proceso un pouco para que o entenda, non? Desde aqueles anos que comentábamos no inicio de expulsión, eses decretos de 1492, hai uns anos aí complicados ata final de século, sí. E despois comeza a época durante 2-3 séculos antes dese reasentamento de 1800, que tamén comenta o noso artigo que falamos, que lemos antes. Iso no caso portugués. No caso portugués, no caso español, reasentamentos... Curiosamente, o da conspiración judeo-masónica, aos sefarditas dáballes a nacionalidade automáticamente. Os de Salónica, Tesalia e por aí. É unha cousa moi curiosa, sí. Non? Paco del Ferrol, por si... Sí, eso xa efectivamente no século XX, esa maneira de dar
as nacionalidade para os sefarditas, para sí, aqueles habitantes despois de xustificarse da península, coa conspiración judeo-masónica. Exacto, mas como digo, entre ese século XVI, entre 1500 e 1800, hai 3 séculos nos que se desenvolve pois unha conversión ou conversión, non quedaba claro, outra. Sí. E senón, disimular, andar por detrás practicando o teu xudaísmo como podías. E caladiños. Chegaban esas purificacións tamén, eses autos de fe, e eses sanbentos de ti que comentas tan interesante, non? É dicir, colgarche, non? Eses ambieitos significaba que tiñas que ser pues, un pouco sobre todo, ridiculizado. No caso dos conversos, ao final tamén, pois iso, van adquirindo poder político tamén, no que é o Estado moderno. E de feito, pois sí que vemos máis tal vez perseguición, sobre todo cando comezan a difundirse as ideas do protestantismo. No caso dos xudeus, os que peor o podían levar, máis ben dos novos cristiáns, pois eran eses de un carácter máis humilde, os que non marcharan, máis que, pois iso, era oficial en calquera oficio, en calquera, pois iso, oficio artesanal, e eses eran os que podían levar pois a peor parte da perseguición, porque depois ao final o diñeiro pois fai moito. E por exemplo, no caso de Portugal, un inicio de diáspora tremenda pois comeza en 1506, se non me equivoco, cando se produce a matanza de Lisboa. A partir, pois iso, un momento bastante malo de seca, peste e un sucedido, e precisamente por unha persoa que era cristán novo, que claro, non estaría moi acostumado ao tema dos milagres, e nunha misa pois alguén viu que se lle iluminaba a cara a Cristo e el simplemente dixo o coitado, pois non, que foi o sol que deu aí nun charco, e mataron a pancadas, deitaron no chan e isto é unha radio libre, a hostia limpia, mataron a hostia limpia, e a partir de aí, deste cristán novo, pois un masacre tremendo. Non me lembro das cifras, pero sí que houve así, pois como houbera case 200 anos, cento e pouco anos antes en Barcelona, pois igual. E aí, pois claro, sí que é certo que no momento en que hai un baño de sangue, pois a xente comeza a fuxir, claro. E dai moitos primeiro a Brasil, a zona de Pernambuco, Recife, por aí, e de aí depois o que xa serían pois as colonias europeas que se comezan a expandir en América do Norte, non? Seguramente parte do lobby sionista trampista pues son descendentes de lisboetas. Dos fuxidos. Digamos entón que non lle seía moito mellor en Portugal do que lles fora deste lado da raya, non? Non, realmente non. Efectos de desconsideración, de humillación, de castigo, de perseguición, de morte. Sí, sobre todo no momento en que hai que ter un bode expiatorio, non? E así unha figura sobre a que carregar todas as culpas de todos os males do mundo, pois enseguida se xera. En 1800 o rei de Portugal decidiu convidar os xudeos a voltar ao país para revertir o declive económico. Esta é unha das teorías do momento. Hai xa túmulos que datan de 1804 nese cemiterio británico de Lisboa. Dice que moitos destes xudeos, como comentaba Abraham, xa asentados por diferentes puntos de Europa, neste caso no Reino Unido, pois voltaban a Portugal, mercé grazas a un certo aperturismo e outra vez unha media aceptación cara á comunidade xudea. En 1912 a República Portuguesa reafirma os dereitos da comunidade. En 1930 construíse a sinagoga do Porto e calcúlase que 10.000 familias en Portugal admitiron observar o xudaísmo en secreto. Isto son, como sempre, estimacións que hai que tomar con certa relatividade. Despois, evidentemente, durante a Segunda Guerra Mundial, calcúlase que uns 400 xudeos vivían en Portugal, uns 600 refuxiados tiñan o estatus de residentes,
e xa sabemos, por outro capítulo do noso Galiportus, o que aconteceu con moitos que viñan fuxindo do horror nazi e que intentaban fuxir polo Porto, a través de Ribadavia, coas nosas queridas irmás Touza. Durante os anos 40, o goberno de Salazar ordenou algunhas restricións e o número de xudeos que puido utilizar a ruta portuguesa para escapar dos nazis foi decrecendo, e aí xurxe tamén a figura do cónsul portugués Arístides de Sousa Mendes, que desobedece a orde, digamos, central nazi, e miles de xudeos poden chegar a fuxir. De aí tamén a fama, a sona e a categoría humana de Sousa Mendes naquela época. Calcúlase que o número de xudeos que fuxiron por Portugal grazas a estes salvoconductos de Sousa Mendes chegou a ser entre 30 e 100.000. Despois da Revolución dos Cravos de 1974, moita da comunidade xudea de Portugal foise novamente para Brasil, para Canadá, para Estados Unidos, e mesmo no 96 o goberno de Xorxe Sampaio, neto dunha xudea marroquín, organizou un acto central no Parlamento portugués para derogar oficialmente o edicto de expulsión dos xudeos de Portugal, sempre indo e vindo, esta xentiña. Nómadas totalmente. A comunidade xudea actual, e acabo con isto, encóntrase en Lisboa actualmente. Hai dúas sinagogas, a Shareh Tikva, sefardí, e a Ohel Jacob, asquesaní, un pouco as dúas variantes, que se agrupa dentro da chamada comunidade israelita de Lisboa. Hai tamén unha comunidade pequena de xudeos conservadores, e digamos que un pouquiño, pois, eses problemas, non, do xudaísmo para voltar a ser aceptado, e hoxe non quero xa nin pensar tamén nesta equiparación entre xudaísmo e sionismo, non? A complicación tamén de todo este tema, que dá para 5 historias. Aquí facemos un pequeno repaso desde o noso interese, non, de esa expulsión, dese paso Galiza-Portugal, Portugal-Galiza, mas isto dá para unha serie completa. Sí, porque aparte, no momento en que se produce a expulsión, o que se está expulsando xente do lugar, non é unha cuestión racial, como se podría entender depois durante o século finais do XIX e sobre todo do XX. Era unha cuestión sobre todo, pois iso, antixudaica, non antisemita, non? Porque aparte semita tamén é o árabe, non? Por exemplo, outras linguas, non? Os povos que falan linguas semíticas. E no caso de do que a población sefardita, pois claro, sí que sempre se fan pois eses estudos de xenética das poboacións, non sei que, e claro, pois sempre se ve esa porcentaxe que anda normalmente entre o 5 e o 6% de orixes no levante mediterráneo, pero é o 5 e o 6%. Hai por encima dun 90% de mestizaxe, pois iso, xa coas poboacións locais que encontran esas primeiras comunidades xudías que se van movendo durante o Imperio Romano e inclusive antes por todo o que sería o subcontinente europeo. Entón, pois claro, iso é o que explica tamén cando vemos pois os xente israelí, non israelita, israelita o de Portugal, digo por clarificar que a comunidade israelita de Portugal non é o mesmo que decir israelí, cidadán do Estado de Israel de moi históricamente recente fundación. Por iso vemos pois xente pois cuns rasgos vikingues prácticamente, non? Así de cabelos moi claros, ollos moi clariños e a falar con sotaque argentino, e é porque é poboación asquenazí que pois está esa porcentaxe efectivamente de orixe de xenética no levante europeo, mas depois hai moitísima ao longo de séculos mestizaxe con toda a poboación das distintas zonas por onde se expandiu a religión xudía, non? Como con cualquier religión, non hai unha xenética cristá, por exemplo, non? E hai cristás en Corea como os pode haber no
no Congo, non? Ajá. Entón, claro, o tema que hoxe ás veces leva a esa confusión é a idea de pobo xudeu, como unha etnia máis alá dunha religión, non? Así de que o que xustifica pois tamén que moita xente non acabe de entender as críticas que se poden facer á constitución dun estado etno-relixioso como é o de Israel, por exemplo. E despois, xa acabamos, que me está interesando moitísimo todo, mas temos que ir dando o finiquito. Como falabas antes ca cuestión de Franco repartindo nacionalidades, ou en décadas pasadas tamén recoñecendo na época de Oliveira Salazar tamén. Falábamos xa en democracias Sampaio do lado portugués, pois un pouco recoñecendo todo ese, bueno, ese legado e todo o mal que se fixo a esas comunidades, ata salvando as distancias, todo o que ocorreu despois do Holocausto e a vergoña actual da propia Alemanha, que a leva a actuar moitas veces como está actuando en posicións super extrañas na cuestión de Palestina. Vemos como hai un proceso de 500 anos de facela, de quen a paga, de quen a fai, de quen a paga, e despois de quen se arrepinte ou parece querer dar a opinión pública ese arrepentimento e esa reparación, non? Sí, ao final son cuestións que quedan moi ben de cara ao escaparate, non? Sobre todo se pensamos, pois iso, é certo que hai todo ese, incluso sí que como lingua viva, non? O hispano xudeu, o sefardí, en zonas, pois iso, en Salónica, que dicía antes, mas claro, unha persoa que é descendente dunha familia que leva ali 500 anos, a min pareceme conflituoso o tema de dicer, no, esas persoas no caso do Reino de España son españolas. Pois non o sei. Claro. Haberá que ver ese arraigo que teñen, non? É un pouquiño. No caso dos sefarditas non creo que sexa así. Si o temos visto moito aquí na Galiza, sobre todo pois cando falamos de xa non falo de migrantes de primeira xeración ou as súas crianzas, sino xa cando falamos de unha persoa que é bisneta ou tataraneta dunha persoa que emigrou en 1850 a Argentina e entón, pois, non, vamos a dar todas as facilidades do mundo a esta persoa, non. Ao final, ás veces, a min custame moito non ver caladoiros de votos nesas cuestións, porque ese tetraneto desa persoiña galega tal vez teña certo arraigo, mas posiblemente teña máis arraigo a persoa que tivo que emigrar hai 15 anos, ou hai 10, ou hai 5. Pois a min, a ti costache ver eses caladoiros de votos, costache non velos. E a min costame ver o final a este Historia e Historias. Sí. Hoxe, falando de expulsión de xudeos e dunha historia que tamén nos comunica a norte e o sur do Miño durante pois os últimos 5 séculos. 5 séculos, sí. Case nada. Aquí, no Historia e Historias. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.